Nesta mañá de martes imos lembrar aquí en Radio Culleredo que pasou nesa cuarta edición da Andaina e a Carreiras Solidarias de Parkinson Galicia Coruña, porque levábamos algúns anos sin podela facer e por fin se notou moito, había unha carga emocional grande na xuntanza de máis de 500 persoas que se inscribiron ou ben para a camiñata, os 4 kilómetros, ou ben para a Andaina, ou para a carreira, perdón, 10 kilómetros. Unha carreira que máis que gañar era para participar. Pois ten tanto mérito os 10 kilómetros correndo que os 4 andando, sobre todo porque o tempo non acompañaba, non é que caeran chozos de punta, pero chovía. En algún treito da andaina do percorrido pois un pouquiño máis, se mollaba, se tarda máis andando. Bueno, pois evidentemente non era un día como para, se non tiñas moitas ganas, non ir. Por eso digo que ten moito mérito, moitísima xente, máis de 500 almas participaron directamente, e outras tantas que non ían correr nin andar, pero tamén participaron achegándose ata ali, desafiando pois esa incomodidade, porque non era tampouco un tempo tan terrible, pero evidentemente non era apacible a mañá, e ten moito mérito ter ido a un evento que o que busca é axudar primeiro, económicamente, a recabar fondos para a causa da Asociación Parkinson Galicia Coruña, que loita pola calidade de vida das persoas que padecen e das familias das persoas que padecen esta tan dura enfermedade contra a que se están a facer, falo do Parkinson, evidentemente, moitísimos avances clínicos, médicos, pero todavía falta moito. E falta moito recoñecemento social e coñecemento por parte da xente. Escoitamos os protagonistas, os verdadeiros heróis da xornada. Neste caso, pois van a poder escoitar, por exemplo, a Lito, que é un dos integrantes da asociación aquí na comarca, na Coruña, pois máis veteráns, e dos que nos decía tamén a directora da asociación, Mila Oreiro, coa que tamén falamos, pois é un dos motores anímicos e emocionais de asociación e das actividades que fan. É a primeira testemuña, as primeiras testemuñas con esta entrevista conxunta que lles fixemos. Van poder vostedes seguro que recibir esas boas vibracións. Sí, total. Non hai problema. Lito é un usuario que hoxe, como moitísima xente que contra viento e marea, iba a decir, veo a esta carreira e andaina solidaria. Que tal? Moi bons días, Lito. Buenos días. Que se leva dentro para estar hoxe aquí? Hombre, pues encima de que tenemos esta enfermedad, pues estas actividades nos vienen muy bien, porque nos hace estar más unidos, cada vez más los que tenemos esta enfermedad, con nuestra asociación. Y es un momento pues, que venimos con las familias y se pasa el día muy bien. Porque aparte, ven xente que evidentemente está enferma, é xente que ten tamén ese sentimento de acompañar e de axudar e de unirse, que eso é importante, non? Eso é importante, é moi importante as familias nesta enfermedade. Lito, fai falta que a sociedade en xeral tenga claro, que falamos moito cando falamos con Mila, a directora de Parkinson, e cando falamos deste tema, fai falta que a sociedade tiralle a orella, que volva a cabeza, porque ao mellor enfermedades como Parkinson non nos damos conta que están aí, que hai que recabar fondos e que hai que traballar, non? Sí, totalmente, porque é unha enfermedade que a xente non conoce realmente como é isto. Pensa que é todo temblor solamente, e hai moitos tipos de... Quizás sean unha das enfermedades que realmente máis desconocida totalmente. Porque un cáncer, pois, tes un cáncer de mama, tes un cáncer de tal, pero... Identificas, ¿no? Pero este é moi difícil de identificar. Por eso non se dá encontrado unha cura, porque o principal era que encontraran a tempo, pero como isto sale, a min, por exemplo, empezoume como rigidez, e así mal tengo máis temblor agora que rigidez. O sea que é unha cousa que non... Algo que temos en común é que somos moi unidos todos, e temos a asociación como base de todo eso. Ter unha asociación que axuda, que bota unha luz, como digo eu, no camiño moitas veces, sobre todo para dar o primeiro paso de levantarse e dizer, vou para adiante, non me quedo aquí, non? Eso sí, mira, eu a primeira vez tamén que vin para a asociación,
Dixo, bueno, non sei cando cheguei, dixo, bueno, isto non sei. Pero realmente, ahora se me falta, xa non son persona. Sí, de verdad. Entre os compañeros, as compañeiras, que nós chamámosles, son compañeiras igual. As que están con nosotros sempre con sonrisas na boca, sempre apoiando calquera cousa que tes, xa, Dios. E a mí me din, sin embargo, que é Lito que tira de todos, Non, Lito é un máis, nada máis. Eu son así, e outros teñen outras características, entonces todos tiramos do carro. Precisamente ao lado de Lito temos a directora de Parkinson Galicia Coruña, que é Mila Oreiro. É unha fenómeno, non, de Lito. Bueno, Mila, que balanzo facedes desde hoxe? Home, non caían chuzos de punta, pero non atraía o día para vir, non? E hai xente aquí, bastante xente. Sí, a ver, hai máis de 500 inscritos, a verdade é que, bueno, contentísimos, aguantou a choiva un pouquiño, sí. Pero eu creo que con choiva ou con que fose, cando hai ganas, se fai. Aquí se demostrou que a xente ten ganas de apoiar o Parkinson, ten ganas de apoiar a persoas como Lito, o sea que super contentos e, bueno, motivados para a quinta. Claro, porque levadades, además, co tema desta carreira, se tivo que digamos, adiar un pouquiño, prorrogar no tempo, tivo que aplazarse. Bueno, todos os esforzos ao final serviron, non? Serviron, aplazámola, pasou o COVID, bueno, que pasamos todo, entonces, bueno, tivemos moita sensibilidade ca parte do COVID e aplazámola hasta o 2025, pero ahora xa collemos carreirilla outra vez, volvemos a coller carreira e habrá carreira o seguinte ano. Mandamos un mensaxe, porque isto é sensibilización, o falábamos antes con Lito, a xente que o mellor está afectada e a xente que non está, mesmo institucións, a parte o sector da medicina, bueno, médico, hai que sumar forzas, non? Hai que sumar forzas e mirar para o problema, non? Efectivamente, nós sempre decimos, a ver, o que non se ve, non se sabe. Entón, para nós este tipo de eventos é tan importante por eso, porque se visibiliza, se ve, hai que poñer o Parkinson encima das mesas. Decíalo ti, a senda política, a senda sanitaria, ten que estar o Parkinson encima da mesa. Hai máis de 13.000 personas en Galicia, Coruña máis de 1.500, e non son números, o sea, é personas, é a vida personal de cada unha. O decía Lito, están as familias detrás, están o día a día. Hai que coñecer ben os síntomas, os problemas que teñen eles no día a día, que non é o temblor, non é só o temblor, vai moito máis alá, rixidez, o estado de ánimo, vai moito máis alá, hai que coñecelo, hai que sabelo, e temos que sensibilizar e informar sobre eso, e ten que estar nas asendas políticas tamén. E se non atopan a páxina web ou os números de teléfono, que veñan actos como este, non? Claro. Que veñan actos como este, pero se non é moi sinxelo, lle poñemos moi sinxelo, se buscan en Google Parkinson Coruña aparecemos. E con K, E con K, por favor. Moitas gracias, enhoraboa polo éxito da convocatoria. A vos por darnos voz. Seguro que vostedes notaron esas boas vibracións ante a adversidade, a situación dura de ter unha enfermedade como esta, pois hai que sacar a mellor cara e tirar cara adiante e vivir, sobre todo vivir do mellor xeito posible, que moitas veces non nos paramos a eso, e iso é que pois pode facer que unha persoa con unha enfermedade como esta poda tirar cara adiante. E tirar cara adiante tamén tiraron os participantes tanto na andaina, que non ían pois tan exixidos, aínque o tempo non acompañaba, pero sobre todo os que foron correr, aínda que non ían a gañar, pero bueno, sempre gusta, se quedo primeiro, pois tamén é o bonito, pero o importante era participar, como lle pasou ao gañador da proba, neste caso en categoría masculina. Con el tamén conversamos, o escoitamos. Edgar Mourelle, o gañador da carreira, esta carreira que organizaba a Asociación Parkinson Galicia Coruña. Edgar, moi bons días, noraboa. Bos días, moitas gracias. Ti viñas a gañar, creo que viñas simplemente a participar, non? Sí, eu viña a participar, a pasalo ben, colaborar un pouco con coa causa, pero bueno, douse ben a situación e houve que aproveitar e facer primeiro, claro. Bueno, 10 kilómetros que non sexan pois con moita regularidade, 10 kilómetros planos e tal, pero son 10 kilómetros, non? Sí, son 10 kilómetros, son moi rápidos, os compañeiros puxeron o difícil, bueno, como son 2 voltas de 5, é un pouco complicado porque a cabeza despois sabe o que falta na segunda volta e é o máis difícil, non? Cando estás casi xa, digamos, superado o Ecuador, cando estás para chegar, ese é o momento máis complicado nunha carreira, non?
Para min, sí, hai xente que o controla mellor, pero para min é máis complicado porque eso, as pernas xa empezan a floxear un pouco, e máis cando non estás de facer moitas pruebas deste estilo como son eu, cando empezan a floxear as pernas, a cabeza tamén axuda, para min é máis complicado. Bueno, normalmente adoitas presentarte a máis probas, faz normalmente competicións ou non? Sí, de asfalto moi poucas, eu corro máis carreiras de montaña. Te gusta máis? Sí, é o que máis vamos a poñer entre comillas, me dedico. Estas son así como entrenos para, bueno, pois, para meter un pouco de chispa aí no corpo e ter un pouco de velocidade. E a meteoroloxía axuda ou non axuda? Para min perfecta. Sí? Eu, se fai frío ou fresco, para min perfecto. Moito mellor. Moito mellor. Bueno, me queda. Veu bastante xente, non? Que debemos facer? Sempre respostar a este tipo de convocatorias, non? Si, non, decía que este tipo de convocatorias hai que estar, non? Sexa para correr ou sexa para axudar, non? Sí, nunha destas sempre hai que asistir para iso, sobre todo para colaborar e, pois, ser mellores persoas. Moitas gracias. Pois ser mellores persoas, o decía perfectamente Edgar Mourello, gañador da proba da carreira solidaria contra o Parkinson esta fin de semana en O Burgo, en Culleredo. E como non, temos que escutar ao presidente da asociación, Antonio Ferreiro, moi agradecido, agradeceu ao Concello, agradeceu a Castelo Deporte, que estivo pois dando toda a súa infraestructura de voluntarios e voluntarias a hora de organizar e de dar soporte logístico, e tamén pois todas as entidades e a todas as persoas e traballadores e traballadoras da asociación. Era un día de agradecer e de sensibilizar. Escoitamos o presidente de Parkinson Galicia Coruña. Para a nosa asociación, eventos como este axúdanos a seguir dando pasos para mellorar a calidade das persoas con Parkinson, pero tamén nos dá a oportunidade de seguir visibilizando unha enfermidade que a día de hoxe segue sendo moi descoñecida. Non podía rematar sen dar as gracias tamén a todo o equipo da asociación e as persoas voluntarias polo traballo e polo esforzo das últimas semanas. Sen vos isto non sería posible. Agora toca pensar na seguinte edición, que ademais de ser a quinta, tamén coincide con que cumplimos 30 anos. Bueno, era xa pois, a parte final na que pois Antonio Ferreira daba paso ás autoridades. Houbo agradecemento, como digo, para un montón de xente que tamén deu ese calor, ese cariño aos integrantes á familia, como decía pois o usuario Lito desta Asociación Parkinson Galicia Coruña. Hoxe había que falar desta carreira e andainas solidarias contra o Parkinson aquí en esta sección en Clave Social da terraza de Radio Culleredo.